Ola, meu nome é Javier Gómez, son profesor de secundaria, máis coñecido no eido da literatura como crítico do diario El Progreso e do diario de Pontevedra. Acerca da crítica literaria, da influencia das clásicas na miña profesión, pois non teño máis que dirixirme a este señor que me acompaña sempre no meu escritorio, que non é outro que Aristóteles, o pai de todos os críticos literarios. Creo que con isto pois abonda para recoñecer a importancia da disciplina das clásicas dentro do que eu fago. En primeiro lugar, unha das ferramentas do meu descubrimento da alta literatura foi o mítico dicionario de Pierre Grimal. Despois, teria que dicir que coñecín a miña dona, vina por primeira vez nunha clase de latín, na primeira clase da carreira, que era de latín. Despois que tiven o prazer de dar docencia universitaria na Universidade de Santiago de Compostela e fixeno como profesor de teoría da literatura cunha promoción de filoloxía clásica a que teño moito agarimo. Pareceme prácticamente ocioso, non? Discutir por que as clásicas teñen que estar no ensino. A educación non son máis que notas a rodapé do coñecemento transmitido pola cultura grecolatina. Para min, como para moitas persoas, o clásico é o todo e así se ten que reflectir no noso sistema educativo. Realmente, sen os romanos, na miña opinión, sen os gregos, pois non seríamos o que somos. A nosa civilización culturalmente sería moi distinta. Dende o máis básico, o coñecemento do noso contorno, non? Tal, por exemplo, como fixo Eratóstenes, ou Plinio o Vello, ou Estrabón, ata as últimas cuestións que teñen que ver, por exemplo, co cálculo matemático, co cálculo xeométrico, como Euclides, pois realmente non teria sentido.